Aumentan os casos de COVID na nosa comunidade. Galicia conta con 9.292 casos activos, con 1.360 na área sanitaria de Santiago Barbanza. Na nosa comarca, Muros abandona o máximo nivel de alerta e Boiro, Ribeira e Unoia, en cambio, continúan no nivel 1. Galicia rexistra un total de 9.292 casos activos por coronavirus. A día de hoxe hai 8.769 pacientes en seguimento nos seus domicilios e o número de casos activos de coronavirus na área sanitaria de Santiago Barbanza é de 1.360 persoas. Na nosa comarca, Muros abandona o nivel máximo de alerta por COVID. Un total de 1.260 veciños do municipio Mourada sometéronse a un cribado masivo realizado polo Sergas durante a fin de semana. En cambio, en Porto do Son pasouse no mapa da cor amarela a laranxa. Así detectáronse entre 14 e 21 positivos na última semana. En cambio, en Ribeira, Boiro e Noia mantéñense no nivel 1 de alerta. Son 5 os concellos, en cambio, que continúan no nivel mínimo, con menos de 7 casos nos últimos 7 días. Eles son a Pobra, Rianxo, Lousame ou Outes. Unha das últimas vítimas por COVID-19 na nosa contorna foi unha veciña de Carreira de 82 anos, que leva así a 30 vítimas de coronavirus no Barbanza.